Alfonso Rueda defende a xestión da Xunta no campo da saúde mental. A sesión do Parlamento de Galicia estivo marcada por este tema, tendo que respostar o presidente a Ana Pontón, quen indicou o aumento no consumo de antidepresivos entre os mozos como un dos grandes problemas na sociedade. A última sesión plenaria no Parlamento de Galicia xirou alrededor da saúde mental. A portavoz do BNG, Ana Pontón, preguntou ao presidente da Xunta pola súa xestión nas políticas deste ámbito. Sinalou que en Galicia aumentou notablemente o consumo de ansiolíticos e antidepresivos entre os mozos e mozas. Afirmou, ademais, que a comunidade encabeza os rankings de suicidios. Tras ter a saúde mental no máis completo abandono, en xuño de 2020 anuncian un plan de saúde mental 2020-2024 polo que iban a investir 83 millóns de euros. E isto resultou ser outra gran mentira do Partido Popular. E isto non llo digo eu, é que llo di o Consello de Contas nun informe demoledor, onde desvela que o investimento real foron 33,5 millóns de euros, incluindo a contratación de personal, é dicir, o 60% do que anunciaran. E esta mentira, como forma de goberno, ten consecuencias nefastas para milleiros de persoas que teñen problemas de saúde mental nunha Galiza que encabeza o dramático ranking de suicidios e tamén de consumo de fármacos. O presidente da Xunta dixo que Pontón terxiversa este informe, no que só se analiza un período orzamentario do plan, polo que a desviación é de menos do 1%. Acusou ademais de utilizar os enfermos mentais e as súas familias para atacar a Xunta. Terxiversa como sempre. Sabe por qué? Porque, perdone que lle diga, pero que isto é así. Por moito que o repitamos, eso non vai cambiar. Vostede ten as instruccións, porque ten agora mesmo bastantes, supoño, cuestionamentos internos de cumprir o que lle dixeron. Algarada, collo que sea, manipula o terxiversa e fai ruido. Canto máis ruido, mellor. Canto máis inconcrecións, canto máis confusión e canto máis crispación, mellor. Pero lle digo unha cousa, señora Pontón. Hai algunhas cousas en que debería ter un pouco de respeto. A saúde mental é unha delas. Se quere falar en serio, fale en serio das cifras e dos informes. Eu lle diría que os enfermos mentais, as súas familias, os deixe fora de todo isto. Xa sei que non é capaz, pero aí deixo a recomendación. Dende Democracia Ourensana centraron as súas intervencións na relación da Xunta co tecido empresarial e na necesidade de seguir promovendo os programas que favorezan o retorno de emigrados galegos. Eu penso que a Xunta de Galicia debería facer un esforzo, contactar, constame que xa mantén contactos habitualmente cos empresarios no exterior por este e por outros motivos, mesmo teñen certos plans de que retornen eses galegos do exterior para desenrolar a súa vida en diferentes ámbitos laborais, empresariais, culturais, etc. Están vostedes tamén en moitos aspectos nesa órbita e penso que sería interesante, eles desde logo non teñen por que estar físicamente aquí. Na súa resposta, Alfonso Rueda agradeceu as louvanzas e afirmou que o seu goberno continuará traendo inversores a Galicia. Sempre hai encontros con empresarios, eses contactos constantes cando veñen aquí, esas persoas que teñen aquí de contacto e que sempre están atentas nas oportunidades que poidan aparecer, sempre son a vantaxe. Dende logo estamos absolutamente interesados en que persoas que ademais teñan vinculación con Galicia, de eso va a estrategia retorna tamén, non só que veñen aquí, sino de que entendan que aquí poden facer unha segunda vida, aínda que esa distancia, todas esas persoas se interesen. Por lo tanto, seguiremos traballando non só coas persoas que están en México, non só coas persoas que están en Latinoamérica, sino con todo o mundo para decirlle que en Galicia hai oportunidades, en Galicia si son respetuosos coa nosa legislación, coa nosa xente, co noso entorno, aquí se pode investir.